Contaban os vellos, que de nenos contaban os vellos, lonjas historias dun jaiteiro chamado Aurelio. Home ben feito, sempre ergueito, pelo en peito e eito, a súa monteira relucía que daba medo, e non podía haber romaxe, ruada ou feirón se non sopraba el na súa jaita en si bemol. E chegando ao lugar xa se lle sentía tocar na corredoira por entre o piñeiral. Ahora non. Vaia fachenda, a do Aurelio era o rei da festa. Xotas, mazurcas, pasodobles e máis muiñeiras. Mozos e mozas a choutar en rolda ou en parella. Xolda fartárate pediren a couas pernas. Entón pousaba o fol con toda a xente ao seu redor e puñase a cantar contos de ciúmes e paixós. E cando todo xa adoecía co final, collía a gaita e volvía a tocar. Mais, coma todo niste mundo, Aurelio tiña un precio. Era preciso lle cumplir un requerimento. Tiña por lei manter mollada a gorxa e a palleta cunha botella da mellor caña da que houbera. Ollaba o contraluz pra comezar o ritual, abaneaba ben pra ver como era o repousar. Tiraba do tapón, botaba un grolo pra probar e a gaita daba a súa sentencia final. Xa vos aviso eu. Contando Aurelio que a súa sona chegou tan arriba que o reclamaron pra que fora a tocar á vila. Dende aquel día os que o viron contan que mudara dende as cirolas a monteira e mesmo de jaita. Marmuran por aí, aínda que hai moito fanfarrón, que o viron desfilar con saia corta por calzón. Moitos non queren crer até que non o poidan ver. Seica no canto dun roncón leva tres. Nas corredoiras, nas aldeas, rúas e tabernas, ninguén lle atopa algo conciso a tanta desfeita. E que non rexe é a idade o aire da cidade, foi un mal de ollo e cousa da popularidade. A única versión da que ninguén discute xa conta que certa vez Aurelio foi tocar a un pub. E cando reclamou. A súa botella de rigor puxéronlle a probar un 100 gaiteiros e un Long John. Ok. Así que escoita ti, se es gaiteiro do país, toma coidado que na vila hai moito lampantín. Non debes esquecer que a boa esencia dun licor está no seu sabor, non na etiqueta toda cor.